todavía todas y todos. Estamos hoxe un día máis na presentación dun dos partidos solidarios, que sempre me repito nestas presentacións, pero é a realidade, creo que hai que dicilo. Esa parte do patrocinio que temos en tal vicepresidencia da Deputación de Lugo e o Club Baloncesto Breogán, pois que máis orgullosos nos sentimos, non? Aproveitar ese altofalante que somos as administracións e ese gran altofalante que o Club Baloncesto Breogán, con toda a afición que move, pois para, bueno, por riba da mesa, pois causas solidarias e neste caso, pois, hoxe temos ADOS, que é a Axencia de Doación de Órganos e Sangue de Galicia, acompáñanos Marisa López, a súa directora, e falábamos aquí antes de comenzar, bueno, esa importancia que é doar, non? Doar sangue, son doante desde 18 anos, creo que foi no primeiro partido solidario que coincidimos, que me fixe doante de órganos, que aproveitei para esa consulta, que ademais todos aqueles que estén pensando en eso, é entrante moi doado e animados, porque como a mí seguramente hai máis xente que non é simplemente porque non lle coincidiu, polo tanto tamén hai animal, e bueno, pois esa importancia que ten, que perdendo 5 minutinhos que ir a calquera dos buses, a máis que te avisan, pois a doar un pouco de sangue celeste neste caso, non? Diremos que a veces que nesta temporada fai falta aí moito impulso de sangue celeste, pois sálvanse moitas vidas, non? Polo tanto, bueno, eu como levo facendo eso, pois máis de 20 anos, pois animar a xente que faga todos aqueles que poden, pois que fagan ese esforzo, porque ademais, bueno, para meter aí o tema territorial, comentábamos Marisa que aquí en Lugo estamos un pouco por debaixo e non pode ser. Somos a mellor provincia e, polo tanto, temos que ganarle as outras provincias nesa relación, polo tanto, ese sí que é sano, non? Pero animar a toda a población a que así o faga. E nada, pois deixo xa a palabra a Marisa López, a directora da Xencia de Graduación, para que nos conte un pouco. Nesta campaña que imos desenvolver, pois desde que iniciou a actividade da Xencia, lá polo ano 2016, deve ser todo ininterrumpido. Só a pandemia fixonos aí, pois, ter que esperar un poquinho, non, para tomar a actividade. Como decía, poucos actos teñen máis valor que a doazón de sangue. Permítenos desenvolver unha actividade en todos os centros hospitalarios de Galicia, pois case ese límite, e realizar ata un trasplante de órganos diario. Por lo tanto, aproveito esta ocasión pois, para agradecer a todas as persoas que deseito pois, silencioso, deseito altruista, acuden nas nosas campañas a doar e fan posible esta actividade. Neste caso, é imparable poder estar hoxe aquí participando, sobre todo, nesta oportunidade que nos dá, ¿no? O Breogán, xunto coa Deputación, de facer estas campañas solidarias que sirven para sensibilizar, sobre todo, os máis novos. ¿No? Facer un chamamento a esa afición do Breogán, que é, sen dúbida, entregada, bueno, con un... En fin, seguindo uns valores que son un referente en toda a sociedade galega, que queremos estar aí compartindo pues, esta actividade, este éxito que estamos seguros que vai ter así se o desexamos. Emprendemos, como digo, esta campaña, vamos a estar hoxe na Plaza Mayor, mañá, tamén ao largo da mañá e da tarde, e agradecemos esa actuación, esas entradas que van a ir a parar pues, a todas aquelas persoas que participen en esta campaña solidaria e que esperamos que se sea o maior dos éxitos. E, sen máis, agradecer unha vez máis esta posibilidade e desexar ao Río Breogán o maior dos éxitos nestas jornadas que quedan a tomar de verdade, de corazón, desexamos. Muchas gracias por los desexos que estamos xa arrebatando a campaña tanto nos como outro equipo galego Obradoiro para ya que consigamos os nosos objetivos e que se sume o Leiva a Coruña para que ven volva a ver tres equipos galegos na CB, un bon desexo. O noso desexo que haxa moitos doantes o noso desexo a parte de ese mesmo e que haxa moitos doantes de sangre e de órganos. O compromiso do Breogán con 2017
Vamos 7 anos e 8 tempadas deportivas xa. Unha campaña que sempre se enfocou, ¿no?, na doación de sangue, como ben decía o diputado, o vicepresidente, perdón, de sangue celeste, que percorre o corpo do organismo, na que participan xareiros, xogadores, técnicos, directivos e mesmo, como ben explicou aquí o vicepresidente da Diputación, Efrén Castro, que tamén está apuntado. Son campañas que sempre foron un éxito, onde todos os breoganistas, moitos breoganistas, doaron sangre, sangue e órganos. ¿No? Para nós é un orgullo poder participar nestas campañas. Eu creo que é a primeira obligación do breogano, estar ca a sociedade e, sobre todo, ca as interesadas fan cousas para que mellore a sociedade. En nome do breogano, damos as gracias tanto á Deputación como a Marisa, en representación da Asociación de Doantes de Órganos, porque para nos é un orgullo poder que nos inviten a participar. Animo a todos os breoganistas, eu direi a todos os xogadores e aos... O que pasa é que, bueno, que don sangue mañá igual non te molesta a competencia. Pero sí que animo a todo o mundo porque é ser solidario que a sociedade nunca se sabe, porque cada día nos pode facer falta a nos mesmos, non? E nada máis, desexar moito éxito, decir que vayan a doar porque hai entradas para ir ao partido, e tamén teño que decir que as entradas están agotadas, é dicir, son as únicas que quedan xa para poder ver este partido que ojalá nos leve ao sitio onde queremos estar, non? Que é a CD. A pechar, bueno, pois decir, no, normalmente pois temos esta ronda de prensa e pois xa o siguiente acto é o partido, pero como adiantábamos e decía Tito, pois de aquí vamos a ir ao autobús de doación, vamos a acompañar a diputada Iria Castro, tamén a diputada de Cultura, un pouco para, bueno, para mostrar o sinxelo que doar sangue, non? Aqueles que a nosa saúde non o permite, pois, bueno, é un paso moi fácil e que, como decía, non é un término ahora de lo cuento, senón que a realidade salva vidas. Verdad que un día do ano, fixo unha moita gracia, que unha das preguntas que chifamos, se refiriches unha traducción, e un home ali vecino de Sá, que decía, non, pero de momento ainda máis deberes todo. Esa é a sorte, non te das que recibir, pero, ahora xa en serio, bueno, pois, e podemos tocar a nós, ou a calquera chegado, polo tanto, un xesto moi sinxero, que salva vidas, e, bueno, esa sangue celeste que vai fluir nas doacións, e que vai fluir este domingo ás 5 no Pazo, porque tamén falando de salvación, pois estamos aí pelexando por esa ansia da salvación, o objetivo está asequible, depende de nós, o equipo está a tope ca salvación e a afición está como sempre, o Pazo vai lucir como sempre ou como nunca, pois si podes ver ainda como os decibelios máis, e nada, pois agradecer a Marisa que nos acompaña, e nada, pois eso, pois que subamos esa media da nosa provincia, y nada más, vémonos el domingo en el Pazo.